En primeiro lugar, como te atopaches ti despois desta longa ausencia? Que sensacións? Pois bueno, con moi boa sensación, tiñamos un futbolista máis, sabía eu que íbamos a ter moito balón en campo rival e, bueno, sobre todo contento de voltar a xogar, de volver a sentirme importante dentro do plantel e, bueno, como che digo, moi contento. Ao final, sumamos un punto, non? Non sei se sabe a moito ou pouco, visto como foi o partido. Pois bueno, isto foi unha montaña rusa, nos primeiros minutos ao quedarse con un home máis, sempre pensas que pode lograr a vitoria, nade había gañado aquí, e, bueno, tuvémonos na man, non puido ser, pero, bueno, seguiremos loitando. Estuvo preto, verdad? Porque tivemos ocasións para o 0-2, eles marcaron un balón largo aí perdido, prácticamente. Sí, tivemos tres ocasións moi claras para facer o 0-2, e, bueno, cando non convertes aquí nun estadio como Metropolitano, pois, bueno, nunha acción, non sei, nun balón longo do porteiro, carreira Starfla a ver quen chegaba ao balón, pero, bueno, unha xogada desafortunada, ao final conseguiron o empate, bueno, ainda tuvemos que unha ou dous contras máis, unha de Borja aí cunha xogada difícil, un balón por delante, esta última tamén para haber gañado o partido, pero, bueno, como che digo, contentos, hemos sumado nun campo moi difícil. Gracias. Bueno, creo que de maneira positiva, ao final temos ese malestar de ir gañando e que nos empaten, pero, bueno, creo que é algo positivo, algo que temos que levar con esa confianza para o partido do venres, e creo que temos que seguir con esta dinámica, que estábamos quentando Borja máis eu, foi impresionante escoitalos, que nos animen dentro dun estadio tan grande, tan enorme, que se escoite, pois é un orgullo, e sobre todo para nós que levamos tanto tempo na canteira, pois notase, fainos ser moi felices. No, eu creo que como hasta ahora, creo que estamos moi ben, temos que seguir con esta dinámica, ao final levamos 2 partidos con equipos europeos sacando moitos puntos, que son 4, Ogallá puderamos decir que levábamos os 6, pero, bueno, creo que temos que seguir con esta dinámica, seguir así de fortes e a tope para o venres. Pois, bueno, ca sensación de que fixemos moitas cousas para levar os 3 e, bueno, ca pena de non levalos, porque penso que quitando esta acción e un par de accións directas máis, eles xeneraron un pouco peligro, tivemos controlados e creo que tivemos situacións para facer o segundo e poder gañar o partido. Sí, pero tamén por moitos momentos creo que escoitamos os nosos que non é sinxelo nestos campos, porque hai moita xente, apretan e por momentos escoitamos moito ese apoio, esa xente que desplazouse ata aquí hoxe. É unha pena porque creo que podíamos celebrar unha victoria con eles e escapósenos. Pois, bueno, ca sensación de chegar o venres a casa e volver a ter unha idea de ser protagonistas, de traballar o partido, que a dificultade que ten pois o rival, que é un equipo duro e que fai moitas cousas ben. E, bueno, pois mañá tamén descansar, aproveitar o domingo que ven tamén pois para desconectar e o luns a por máis.